A feira de atraccións creada polo Concello de Vilagarcía, Festurrón, non deixa de crecer cada ano. Decenas de nenos e nenas pasan cada día por Fesdega para gozar dos seus xogos. Pensando en abrir o espazo ás persoas con máis dificultades, o Concello celebra unha xornada especial de portas abertas para todos os centros da contorna que traballen con persoas con diversidade funcional. Que para eles vai a ser un día moi especial, cousas que non poden facer habitualmente, pois agora ves, por exemplo, a rapaces do Princesa Leticia ou do Centro de Sallar, pois nos coches de choque, despois van a habilitar tamén a pista de xeo para que les persoas que estén en cadeira de rodas pois poidan disfrutar un ratiño. Dende logo, pois é un gusto ver as caras de Leticia de todos os rapaces que están disfrutando hoxe neste festurrón. A xornada non só permite que as persoas con diversidade funcional gocen do espazo, tamén comparten a súa experiencia co Concello e os organizadores para mellorar as atraccións e facelas máis accesibles. As persoas que teñen dificultade, ou sea, unha dificultade destas características, pois nos van chegar cales son as súas, digamos que, como mellorarían, non? A súa afluencia a un evento como este. Nos, xunto coa empresa que o vai xestionando, vamos intentando pois acometer todas esas peticións e pois facer que isto sexa moitísimo máis aberto a calquer tipo de persoa. Despois de 2 anos marcados pola pandemia e tras 2 semanas aberta, a 7ª edición do Festurrón é un éxito. Sí que é certo que estamos tendo unha afluencia impresionante, entendo que porque xa é un ano con normalidade, podemos decir, entón estamos tendo unha afluencia moi grande, non só de Vilagarcía, senón da comarca e incluso de zonas como Santiago, Vigo e demais. En total foron 200 persoas as que puderon gozar con esta xornada de portas abertas de toda a diversión que supón o Festurrón. A feira de atraccións estará aberta ata o 8 de xaneiro.